Magnífica presentadora Elena, un fortísimo aplauso para ela. Moitas grazas! Grazas! Ola, boas tardes a todos e a todas e hoxe estamos aquí cun novo programa de casos de violencia de xénero. Hoxe vamos a falar do día 8 de marzo, o Día da Muller, ou como chamado Día da Muller Traballadora. Bueno, o Día da Muller Traballadora celebrase o 8 de marzo porque as Nacións Unidas empezaron a celebralo a partir do ano 1975 para recalcar máis os dereitos das mulleres. E bueno, o Día da Muller do 8 de marzo empezouse a celebrar nos países Alemania, Austria, Dinamarca e Suiza. Esos foron os primeiros países en celebrar o Día da Muller Internacional ou da Muller Traballadora, como lle queirades chamar. E despois empezaron os seguintes países a empezar a celebrarlo porque lle pareceron boa idea para recalcar máis os dereitos das mulleres, que non só as mulleres temos dereito a estar traballando na casa e pouco máis. Todas podemos facer o que fai un home e os homens poden facer o que fan as mulleres. Así que hoxe quería recalcar máis que nunca que todos somos iguales e que non por moito que ela sea máis baixa que ti e teña máis forza, non pode facer o mesmo que a ti. Así que quero recalcar eso. E quero chamar que hai que empezar a traballar o Día da Muller e empezar a dar máis dereitos noutros países, porque noutros países os dereitos das mulleres non teñen nada. Así que hoxe quero irme ca canción fuerte, porque as mulleres